Boa noite, moi boa noite, familias, representantes sociais e institucionais, amigas e amigos, benvidas e benvidos a este acto de homenaxe ás mulleres represaliadas e resistentes de Pontevedra. Quixera comezar cunha lembranza para un grande amigo de Pontevedra que se nos foi hoxe, para Xosé Neira Vilas. Foise, pero a verdade é que deixou con nós un inmenso legado de memoria, de orgullo e de compromiso, e estará sempre con nós, estará no noso corazón e no noso traballo sempre. Os símbolos son moi importantes para construir unha cidade, para construir unha sociedade, porque teñen que ver coas emocións, cos sentimentos, coas ideas e cos valores, que son ferramentas fundamentais para construir colectividades. E a memoria colectiva, a memoria é unha especie de casa común, é un fogar cálido e protector. E nós temos a sorte de contar co traballo, co apoio, coa colaboración das familias, das víctimas, que a verdade é que nos abriron as portas da súa casa e con ela tamén nos abriron as portas da súa dor, porque, como dicía Georgios Seferis, ali onde a toques, a memoria doi profundamente. Pero tamén a memoria trae emoción, trae orgullo e trae con ela moitísima dignidade, a dignidade que nunca perderon as víctimas. Temos tamén a inmensa sorte de contar cun extraordinario equipo de traballo, persoas de grande sensibilidade e compromiso. Unha desas persoas é Monse Fajardo, que, seguindo o ronsel marcado por Xosé Álvarez Castro, está percorrendo o camiño da memoria das mulleres represaliadas e resistentes. Ela é a autora da publicación que tendes nas vosas mans. Ela ten a palabra. A historia da represión, como todas as historias, adoita escribirse con nomes de varón baixo pretexto de que foron eles os que en maior medida sufriron o paredón, a cuneta ou o presidio. Os números marcan tamén que foron máis nos montes, no exilio, na depuración laboral, pero as cifras non son quen de copar a pena, de medir o fondo da dor da ausencia, porque foron elas, todas elas, guerrilleras na chaira, as sobrevivintes no interminável campo de batalla en que quedou convertida Pontevedra durante 40 anos, desde aqueles aciagos días de finais de xullo do 36. Foron elas as que levaron o loito, as que tragaron as vaguas polo esposo, polo pai, polo fillo, as que nin chorar puideron na convivencia eterna co represor impacável e veciño. Gustaríamos traeros aquí todos os nomes, ensinarvos todos os rostros, contarvos todas as historias, mas non é posible. O listado da represión é interminable, por iso só traemos o compromiso de seguir o ronsel das súas pisadas, de indagar no imposto esquecemento para intentar sacar as máis delas do máis ingrato dos silencios. Que os rostros e os nomes que hoxe honramos sirvan como homenaxe ás demais mulleres que aínda non foron rescatadas do esquecemento. Nomes como os de Consuelo Acuña Iglesias e Elvira Lodeiro González, fusiladas en decembro do 36 por dar a cubillo a fusidos na súa casa da Torre, ou a marinense Carmen Pesqueira, capirota, asasinada horas despois de enfrontarse aos falanxistas por darlle unha malleira ao mariñeiro que non fixo o saúdo fascista. Porque no medio da dor, as mulleres foron quen de tecer redes de solidariedade, aínda co risco de que lles custara senón a vida a liberdade. Pontevedresas das distintas parroquias baixaron coa gancha a defender o concello, ganchas contra fusís. Mulleres como Eulalia Carro, esposa do fusido Pastor Torres, prestaron axuda durante anos a presos, no caso dela os de Figueirido. Mulleres como as irmáns Aurora, Nicereta e María Martínez Fernández, as corseteiras, ou as tamén irmáns Fina e Tucha Dios, sobre as que o historiador Xosé Álvarez Castro escribiu un fermoso texto publicado no seu blog Pontevedra nos anos do medo, que lé Laura Espósito. As corseteiras era o alcume que tiñan as irmás Martínez Fernández por adicarse a esta profesión. Residían na rúa Michelena e tres delas, Aurora, Nicereta e María, foron xulgadas por rebelión militar. Militantes socialistas e destacadas na axuda aos presos como presuntas integrantes do Socorro Rojo. A súa sobriña Peregrina Martínez Santos, mestra, sufriu procesamento por rebelión e foi depurada con suspensión de emprego e soldo.
Acusadas tamén de traballar para o Socorro Rojo, foron interrogadas en xuño de 1938 as irmás Escravitude, Tucha e Serafina Fina Dios Fernández, irmás de Edelmiro, paseado en setembro de 1936. Pertencía á familia propietaria da Ferrería do Pino. No mes de agosto do 36, a súa casa foi vixiada día e noite esperando deter a Edelmiro. Mataron a culatazos uncando a familia e os rexistros nocturnos foron continuos. Antes de que mataran a seu irmán, Serafina, foi levarlle comida ao cuartel da feira e comprobou que Edelmiro xa non podía falar a consecuencia das malleiras recibidas. Ao día seguinte, aparece o seu cadáver en Bora. En outubro, pai e fillas son detidos pola noite, conducidos ao cuartel da feira e posteriormente ao cárcere. O pai estivo detido 7 meses e tivo que pagar unha elevada sanción económica. Esclavitud e Serafina estiveron un mes presas no cárcere de mulleres. As condicións do cárcere eran deplorables, piollos, chinches, había que matalos fervendo a roupa nunha ola. As presas non podían ir ao retrete polo día e habilitaron unha especie de reservado con sabas na sala. Alí tiñan unha tina, o zambullo, no que facían as súas necesidades. Cando quedaron libres, ían levarlle a comida ao seu pai ao cárcere. Prohibíronlle poñer loito polo irmán e aproveitaron a morte da avoa para vestir de negro. Carmen Abuín, Maruja Fandiño, Benigna Malvar, Flora Rey, Jesús Domínguez, Hermosinda Blanco, María Rodríguez, Sebastián Alonso, Sara Autón, Dominga Carballeda, Mercedes Tomé, Aurora Loureiro, Dolores López, as irmás Pilar, María e Josefa Padín ou Adelina Ramón Otero son só algúns dos nomes das pontevedresas presas por amosar a súa fidelidade á República. Outras perderon a liberdade polo mero feito de estar emparentadas cun home significado políticamente. É o caso de Emma Mourón, compañeira de Manuel García Filgueira, que ocupaba a alcaldía no momento do golpe militar, ou de Josefina Ruti, a muller do tamén alcalde republicano Viviano Fernández do Sorio Tafal. Da súa estancia no cárcere fala agora Carme Fouces, concelleira de Igualdade. Os fillos estaban na casa cando viñeron por ela. Manuel era moi pequeno, tiña pouco máis de 2 anos, pero Carmen tiña 4 e José Ángel 6, e xa se daban conta de todo. Viron como os gardas abaixaban polas escaleiras cara ao cárcere, e moitas tardes foron vela pola parte de atrás. Josefina sabía a que hora pasaban e asomábase a ventá ata que algún veciño vía os nenos e alertaba a verlos os gardas. Eses rojos, están aí en la ventana, guardias. E os gardas afastaban a da parede para que deixase de ver a Joselín e a Carmiña regresar a casa da man da avoa con cara de susto. Mentres resoaba nos seus oídos os ecos dos berros dun home que gritaba: hai que acabar tamén con la semilla. O horror estaba fora daquelas paredes que albergaban prostitutas e moinantes. Desde o mísero verán do 36, o mal estaba ao outro lado da cárcere, e Josefina Ruti Viaño sabíao. Por iso repartía coas súas compañeiras de cela a comida da cesta que a súa sogra Emilia entregaba aos gardas polo oco da porta, e facíalles prendas con labor de gancho para que elas e os seus intentase quitar da pel aquel frío que se prendera como unha tatuaxe. As presas dábanse conta de que aquela muller que tecía que rezaba e tecía, aquela presa 12, non estaba feita a paredes húmidas e penicos. Excluíana da quenda para valeirar o uriñal común da cela na que ela repartía comida e la tecida entre nosos pais e Ave Marías. Como os homes, as mulleres foron asesinadas e estiveron presas, pero ademais contra elas empregou o fascismo castigos de índole especialmente sexista, como a rapa do pelo, a tatuaxe na fronte das siglas UHP, a violación ou a obriga de insistón de aceite de recino. Cortáronlle pelo a cero a sindicalistas como Asunción Vilas, a Vidala, ou Emilia Carril, a Lamboira, e tamén a familiares de homes fusidos como medida de presión.
Carmiña Echeverría foi rapada e xunto a súa irmá Marina sometida a arresto domiciliario polo seu parentesco co gobernador civil de Vizcaya, José Echeverría. A custodia Gama rapárona e tiveron retida no cuartel que os cívicos tiñan en Benito Corval para intentar sen éxito que desvelase o paradoiro dos seus irmáns Manuel, Alejandro e Faustino, fusidos tras o golpe. A súa irmá Adelina perdeu a cordura no exilio. Faustino Gama foi asasinado a pouco de que se entregara para intentar evitar máis aldrases sobre a súa moza, Estrella Portela, que tamén fora rapada, como Balbina Vilán, como Carmen Rivas, como Aurelia Garrido, como Aurora López, como Camila Pintos, como Marinense Elsa Omil, como Dolores e Hortensia Couso, como Manuela e Florinda Blanco, como Encarna Silva, a moza do socialista Santiago Bazarra, e a Otilia Meis detivérona, rapárona, e despois de asasinar ao seu pai Ramón, mandaron escritos con comentarios humillantes sobre os seus últimos momentos de vida. Pero na persistente guerra que durante 40 anos nubrou Galiza coa máis espesa e bafante das néboas, as mulleres resistiron con acenos por trincheira, negándose a esquecer, deixando nas nosas retinas imaxes imposibles de borrar. Como a de Cinta Rei abrazada á árbore, na que o 12 de novembro foi asasinado o seu fillo, Víctor Casas. Esa fotografía, feita por Amalia Álvarez, a viuda de Bóveda, convertese en todo un símbolo a memoria resistente. A Balbina Vilán prohibiron de chorar polo seu home, Manuel Fraga Fentanes, e compuxo un romance contando o seu asasinato, que memorizou e transmitiu ás fillas e ás netas. Xa en Democracia, Carmen Casal de Rei mercou coa súa primeira pensión de viúva o anel de boda que non tivo ao casarse con Albino Sánchez minutos antes de que o fusilaran. Quen pode dicir que non son víctimas as viúvas, as orfas, as nais, que non foi a súa dor fonda e persistente? O primeiro fusilado de Pontevedra, Jacobo Esbarqui, tiña 22 anos. Despediuse da súa nai, Sofía Cooper, a través dunha carta da que fai lectura Jorge Soto, profesor na Facultade de Educación de Pontevedra. Pontevedra, 9 de agosto de 1936. Queridos míos, querida madre, perdóname este último gran disgusto que te doy. Dentro de 3 días moriré. Tú sabes cuánto te quiero. Sin embargo, no he querido ver a ninguno de vosotros por última vez, porque si así lo hiciera, no tendría el valor de afrontar mi suerte. Mis últimos pensamientos serán en todos vosotros, sobre todo en ti, madre mía. Estoy tranquilo. Creo que esta tranquilidad me acompañará hasta el último momento. Piensa, madre mía, que si pierdes un hijo, por ningún ideal más justo. Yo puedo sacrificar mi vida. Te queda otro hijo y mucha más familia que harán todo lo posible por consolarte. Os beso y abrazo a todos queridos, sobre todo a ti, madre. Tu hijo, que siempre te ha querido y te querrá mientras viva. O tiro levou a vida e deixou a fame, a derrota eterna, o silencio. A primeira vez que Aurora Poza entrou en Olmedo tras o asasinato do seu home, José Adrio, e o seu irmán Luis Poza, aquel 12 de novembro, os empregados deronlle as costas e tivo que marcharse a ser atendida. E Amalia Álvarez, a viúva de Bóveda, cuspironlle o novelo negro de loito mentras berraban "Aí vai a muller dun asesino". Cando mataron a Germán Adrio, a súa viúva Rita Sobrido quedou soa con 5 criaturas que manter. As de Lola Lois eran 9. Para sair adiante, a viúva de Ramiro Paz vendeu teas polos mercados e gasolina nun surtidor de aluguer. Rita puxo un taller de costura coas fillas de Germán. A maior, Nieves Adrio Sobrido, separaron do seu posto de mestra, como a Tucha e Fina Dios, como a Vera Bernárdez, como Ernestina Otero, como a María Alonso, Bernarda Pereira, Teresa Núñez, Cristina Pol, Pilar Poza, Peregrina Martínez, Casimira Amigo, Josefa Crespo, María del Carmen Lago, Isabel Fernández, como a tantas e tantas mestras, porque o fascismo é inimigo da aprendizaxe, porque en todos os tempos os ignorantes son máis difíciles de someter, máis fáciles de someter. Tamén Alvira Garrido e Adelia Granda separaron dos seus postos no Concello e Aurora Teijeiro de Telégrafos. Outras veces, a fame chegaba pola depuración do pai, como pasou co asiente de arbitrios Pablo Félix Expósito. Do saír adiante da súa muller, Amalia Balmonde, e do resto da familia, vai nos falar o seu bisneto, Antón Piñeiro Félix. Amalia Balmonde Fuga nace
Pontevedra en 1890, filla dunha familia traballadora. Con 16 anos casa con Pablo Félix Expósito, axente de árbitros do Concello de Pontevedra e membro da banda de música municipal. Os meus bisavós tiveron 11 fillos, dos que dos maiores morren de tuberculose cerca dos 20 anos e o pequeno de só 6 meses, polo que quedan con 8 fillos. Cando está a Guerra Civil, os 6 fillos de 20 e 18 anos son detidos e encarcerados na illa de San Simón e o bisavó suspende o do emprego e soldo. Miña nai cree que non o deteñen porque ainda ten 6 fillos pequenos que sacar adiante. Nese momento, a situación familiar é moi dura e a bisavó Amalia tivo que poñerse a lavar a roupa da xente ben de Pontevedra. Saía moi cedo ao río Gafos, levando os fillos máis pequenos con ela. Os baldes cheos de roupa levábaos enriba da cabeza para que lle quedaran as máis libres para coller os nenos. Non se queixaban das cervicais. Con este traballo e con un pouco de axuda do seu irmán Loixo do Sapoi, que de vez en cando lle daba algo do seu soldo de camareiro, pudo sacar adiante a familia. Paso o tempo, as cousas volveron. Fallos técnicos. Co paso do tempo, as cousas volveron á normalidade e a avó Amalia morre en 1971, cando a miña nai era moi pequena. Pero o illo contra isto o meu avó Miguel, que se sentía moi orgulloso da súa nai e das súas irmás. O día 28 de novembro de 2014, o Concello de Pontevedra rendiu homenaxe aos funcionarios represaliados no 36, entre os que se encontraba o meu bisavó Pablo. O alcalde tamén se acordou de nomear a miña bisavó Amalia e as tías Luita e Cina, que, ainda que non eran traballadoras do Concello, tamén sofreron represalias por unha absurda guerra. Se o meu avó Miguel estivese vivo, ese sería un dos mellores días da súa vida. Xunto ao 12 de novembro, símbolo para sempre da historia máis negra de Pontevedra, o calendario ten moitas outras datas marcadas a lume dun tempo que, porque nunca debeu ser, non podemos esquecer. Como 17 de abril do 37, o día que Carmen Casal de Rei casou con Albino Sánchez, o día que quedou viúva. Saiu adiante con dúas criaturas dedicándose ao extraperlo e a venda nas feiras. Como 12 de outubro do 36, o día en que o asasinato de Juan Sobral deixou a súa muller, a modista Mercedes Martínez, andaluza soa con 5 nenos. Como 4 de setembro do 36, día en que Lola Lafes non quedou viúva porque o asasinato do seu mozo, de Elvira Dios, impediulles casarse que eran. Datas como 23 de agosto do 36, o día que os fascistas asasinaron cruelmente a Aurelio Torres e deixaron o seu cadáver mutilado tirado nunha curva de Bora. A súa viúva, Isolina Villaverde Cendón, non volveu falarse a máis do que sucedera. Hoxe, en nome de todas as familias que tragaron as vaguas durante décadas, é a súa neta Mari Carmen Lores quen rompe o silencio. Eu son María Lores, son neta de Aurelio Torres, o Pacheco, a quen non coñecín. Pero sobre todo son neta de Isolina Villaverde Cendón, con quen compartín a miña vida 28 anos. Isolina era unha muller pequeneira, forte, traballadora, e a persoa máis valente e íntegra que coñecín. A historia de Isolina, e polo tanto a da miña familia, é unha historia de silencio. Dende a madrugada na que uns asasinos sacaron pola forza o meu avó da casa na que se agochaba e o masacraron e o mataron a escasos 300 metros da casa onde vivía.
Era o 23 de agosto de 1936. Ese día, a vida de Isolina dou a volta co de dentro pa fora e comeza o silencio. Os primeiros anos case tolea, pero sabe que ten 3 fillos pequenos que sacar adiante e traballa sen descanso como traballou toda a vida. Nunca se falou de Aurelio na miña casa. Cando de nena preguntei por el, dixéronme que o mataran no tempo da guerra, e púxenme a buscar o seu nome no lateral da igrexa de Mourente, onde están gravados os nomes dos que morreron na guerra, pero non o topei. Cando volvín preguntar, a resposta foi esquiva, e xa comprendín que había historias que non se querían contar. Pero as flores que a miña avoa cada semana nos mandaba poñer no panteón eran para o meu avó. O silencio de Isolina non era un silencio baleiro, porque estaba cheo de memoria. Isolina calaba, pero non esquecía nunca. O seu foi un silencio íntimo e resistente. Íntimo porque ese recordo era o que lle quedaba de Aurelio, o seu home, o seu compañeiro, e esa lembranza pertencíalle no máis fondo. Resistente porque en ningún momento esqueceu, e aínda sen dicir nada, transmitiunos o recordo de Aurelio e o que significa ter memoria. Así, dende ese día do 36, Isolina non volveu entrar nunha igrexa. Vivimos no silencio, pero ese mesmo silencio é o que nos ensinou a escoitar nas rendixas das portas o que se dicía coa boca pequena. Aprendemos a escoitar incluso o que non se decía e a ler o que non estaba escrito. Pero hoxe non só estou aquí para lembrar a Isolina, senón para lembrar a todas as mulleres, nais, esposas, compañeiras, fillas, netas, a todas as que nos sentimos vítimas. Lembrar a nai a que obrigaron a escoller entre un dos seus fillos, porque só lle matarían un se escollía, decisión pola que choraría toda a vida. Lembrar a nena a que o cura non deixaba xogar coas outras rapazas, porque era filla dun roxo e estaba sen bautizar. As nenas que non deixaban ir á escola, e as que na escola non podían aprender a ler porque iso non era para elas. Lembrar as mulleres que tolearon por todas as vexacións que sufriron, as que tiveron que mendigar para poder darlle de comer aos fillos. Lembrar tamén as netas e netos aos que nos enganaron durante moitos anos contándonos unha historia que non foi certa, intentando aniquilar a memoria. Lembrar a todas as persoas que medraron con esa brétema de culpabilidade que os gañadores quixeron gravar con lume só por ser dunha determinada familia. Todas estas persoas son anónimas, non aparecen nos libros de historia, nin nos monumentos das cidades, pero todas elas nos permitiron estar hoxe aquí a través da súa memoria. Eu non quero que ninguén me pida perdón, pero que ninguén me diga que non paga a pena abrir vellas feridas. Non abro ningunha ferida se lembro a Aurelio e Isolina. En calquera caso, intento pechala a través da memoria, porque para iso tamén nos serve a memoria, para pechar feridas. A memoria é o ben máis prezado que temos. Sen memoria non somos nada. Cada un de nós é o que é pola historia que ten detrás. Se esquecemos, perdemos parte da vida e non sabemos quen somos. Ter memoria é un acto de vontade. Temos memoria porque queremos tela, temos dereito e, sobre todo, temos a obriga de non esquecer. E non se trata de vinganza, trátase de honrar a todas as persoas que deron a súa vida ou sufriron persecución, illamento, por defender ideas de liberdade. Co exemplo das súas vidas, nós chegamos ata aquí. Para rematar, quero dicir que me sinto agradecida con este Concello porque recoñeza e poña nome ás vítimas anónimas que forman parte da nosa historia particular e tamén colectiva. Case 80 anos despois. Boé, moito ben.
Sabedes que importantes son os símbolos, non? E representamos cos símbolos destas mulleres, que son só unhas poucas das centos de mulleres que queremos homenaxear hoxe, non? Representamos con estes nomes e rostros a todas as mulleres represaliadas e resistentes, as vítimas da barbarie do fascismo, as valentes e xenerosas, as solidarias. Non están aquí todas as que son, só unha pequena parte. Faltan aínda moitos nomes e moitas imaxes que queremos seguir rescatando do esquecemento. Temos o compromiso de seguir adiante nesta tarefa e queremos facela, ademais, contando coa colaboración imprescindible das familias. E a maior proba de que temos ese compromiso é a presenza aquí neste teatro principal, a presenza e a determinación do noso alcalde Miguel Fernández Lores, que ten a palabra. Ola, boa tarde a todas e a todas, amigas e amigos. Grazas por estar hoxe aquí a celebrar esta homenaxe necesaria ás mulleres resistentes e represaliadas de Pontevedra, non só de Pontevedra, senón de toda a comarca e de todo Galiza, non? Grazas por estar aquí neste día que somos todos un pouco máis orfos, estamos todos e todas un pouco máis tristes porque nos deixou Xosé Neira Vilas. E eu quixera, antes de ler o meu discurso, darlle as gracias tamén a todos e a todas, e eu personalizaría en José Castro, por poñer un exemplo, ou Luis Bará Torres, os que están profundizando na memoria para dar a conocer historias que non conocíamos e para que non pase o que lle pasou a María Lores, que se tardou 80 anos en dar a conocer a historia do seu avó, non? Por lo tanto, como dixen outras veces, e como diremos sempre, non se pode construir unha sociedade, non se pode erguer unha democracia digna de tal nome sobre o silencio e o esquecemento das persoas comprometidas coa liberdade, a xustiza social e os dereitos nacionais de Galiza. As persoas que por defenderen estas ideas foron perseguidas, en algúns casos mesmo deron a súa vida por ideais que hoxe celebramos e que hoxe compartimos. No traballo xeral sobre a historia e a memoria da represión, agora ocupa un lugar central a memoria das mulleres perseguidas, silenciadas e resistentes. As que foron asesinadas, encarceradas, rapadas, violadas, humilladas. As depuradas e sometidas a multas. As vítimas dos castigos psicolóxicos. As que sufriron o trauma do terror e ficaron marcadas para sempre con feridas, con cicatrices que non desaparecen nunca. As que ficaron soas e cargaron sobre as súas costas a casa e a familia e saíron adiante con coraxe e con dignidade. Sabemos que para algunhas delas xa é tarde, que nos deixaron sen ter a oportunidade de participar nun acto como este, mais para a xustiza e a dignidade nunca é tarde, para a memoria nunca é tarde. Contra o que pensan algúns, nós pensamos que é necesario, que é imprescindível lembrar, aínda que doa. É necesario facer memoria, moi necesario despois de tantas décadas de silencio, de vaguas e de dor. Despois da injustiza do esquecemento, que é como a última morte, a desaparición definitiva das persoas que tanto sufriron. Sabemos que non podemos devolverlles a vida, que non podemos curarlles a dor, que non podemos borrar as vaguas, mas si debemos lembrar a súa existencia, as súas ideas, as súas loitas, os seus compromisos. Debemos lembrar a súa coraxe, a súa xenerosidade e a súa entrega. O que estamos facendo hoxe é un aceno simbólico para que volvan con nós,
para que retornen desde o silencio e esquecemento e se sitúen no primeiro plano, no lugar principal que merecen, para que volvan coa súa dignidade e coa súa luz nestes tempos en que son tan necesarias as ideas polas que loitaron, os valores que defenderon. Queda aínda moito camiño que andar na restauración da memoria das silenciadas de todas as vítimas. Quedan aínda moitas resistencias que vencer, moitos prexuicios. Mais nada nin ninguén nos vai deter neste camiño encetado. Queda aínda moitas vidas que lembrar, moitos nomes que recuperar, moitas imaxes que rescatar. Farémolo con máis intensidade se cabe a partir de agora. E na programación que ao longo do ano 2016 dedicaremos ás vítimas da represión, en a que haberá un lugar principal de novo para as mulleres. Queremos desta maneira devolverlles ás familias unha parte do que lle quitaron e agradecerlles que permanecesen en pé, que gardasen con orgullo no interior das casas a memoria prohibida, os acenos resistentes, as vaguas de dor cando estaba prohibido chorar, cando estaba prohibido honrar os seus. E queremos sobre todo agradecerlles que a compartan con nós, porque estamos convencidos que máis alá da dor que supón lembrar, máis alá da emoción e o orgullo que sentimos ao recordar, recibimos unha herdanza moi valiosa, un legado de ideas e de valores que nos van a axudar a escribir mellor a historia do noso concello, o futuro de Pontevedra e de Galiza. Porque coa memoria acesa, coa memoria viva, coa súa luz, chegaremos máis longe. Seremos mellores como sociedade e como país. Moitas grazas.